Ennegréceseme o corazón. Ennegréceseme o corazón de pensar en ti. Ennegrécese, comprímese, marchítase. Con cores de outono, a veces pinto, pero ennegrécese, revólvese, estremécese, palpítame. Tira dos meus beizos, dos meus ollos por dentro, sécaos hasta que non pechan máis. As miñas mans queren controlarme, pero enfurecen aínda máis. Desgárrame por dentro mentre eu tento respirar e, cando por momentos consigo, volve brillar o sol. Non sei como facerme máis pequena co meu estremecido corazón. Tento, e se poidera, faríame pequena como un caruncho que quedara escondido e esquecido nun polvoriento recuncho. Vento de outono recente, leva o verán e con el a parte que me toca. Se decides levarche algo máis, leva o preciso, que se precisas que é todo, de min algo aquí sempre vai quedar.